En primeiro lugar, agradecerle á Diputación a colaboración cas asociacións neste caso, porque é unha forma de dinamizar o territorio, poñelo en valor. Nada máis, lle pasa a palabra aquí a Paco. Bueno, ou a Carlos, sí, que é o deputado de Medio Ambiente. Bueno, pois, bons días tamén a todos e a todas. Nada, gracias por asistir e unha vez máis se ve que hai interés, non? Porque a participación pois é amplia e o día non está así moi bon. Eu, nada máis, decirvos que seguimos traballando e que a Diputación fai un gran esforzo para que esta reserva pois siga adiante, non? Quero agradecer o traballo dos técnicos da delegación da área de medio ambiente, porque son eles, ao final, os que fan todo este traballo. Así que nada máis, gracias por estar aquí e vos deixo con Pablo Rivera, que é o diputado e é o delegado do presidente neste caso. Bueno, pois moitas gracias, Carlos, como sempre, e Benigno, alcalde, darvos a benvida a esta nova convocatoria dos órganos de participación das reservas da biosfera, hoxe aquí en Cervantes. Gracias por sempre facilitárnoslo todo, Benigno, facer que Cervantes sexa a casa deste órgano de participación. Eu non quero que a celebración desta reunión do órgano de participación sexa moi densa, entón quero facer a dinámica, quero escoitarvos a vos fundamentalmente, pero como quero empezar como acabou Carlos, primeiro agradecerlle a súa labor como deputado de Medio Ambiente, tamén agradecerlle aos técnicos que están botándolle unha man neste compromiso co desenvolvemento de actuacións neste eido, e agradecer tamén a presencia, como non pode ser de outra forma, tamén a Universidade, o resto de alcaldes que nos acompañan, os representantes que estades aquí de distintas asociacións e entidades, e sen máis, pois vamos a dar comezo á celebración deste órgano de participación, se vos parece a todos, non? Entón, seguindo un pouco a orde do día, pois temos a acta, non? A aprobación da acta da sesión anterior. Voulle ceder a palabra en primeiro lugar a Andrea, que tamén, como sabedes, nos acompaña para que nos dé unhas pequenas palabras. En el primer punto del orden del día tenemos aprobación, se procede de acta da sesión anterior, a remitimos junto con toda a documentación da reunión o pasado desde decembro, non recibimos ninguna alegación ou comentario, non sei se estáis todos de acordo, se a podemos dar por aprobada. Sí, está. Perfecto. Moi ben, pois o segundo punto é a dación de conta de novas candidaturas para a súa inclusión no órgano de participación. Como sabedes, as reservas da biosfera son algo vivo. Dende a Deputación de Lugo sempre apostamos por incrementar o índice de participación nos seus distintos órganos, porque eu creo que esa é a filosofía e a propia idiosincrasia do que nos defendemos. Tanto é así que entre reunión de órganos sempre temos solicitudes para incluirse no marco deste órgano de participación. Neste caso, temos 3 novas solicitudes que o que vamos a plantear é darvos traslado de cales son, moitos xa vos saberedes, que son a Asociación Cultural de Iquí, que foi constituída en novembro do ano 24 e que ten o domicilio social en Moia, en Navia de Suarna, está precisamente, como decía aquí, o seu alcalde, a presidenta Tania Rodríguez Álvarez, e ten como fins primordiais realizar diversas actividades culturais para recuperar a cultura tradicional da comarca dos Ancares. En segundo lugar, está a comunidade de montes veciñais en Mancomún Travesa de Comial. Esta comunidade foi constituída no ano 83 para o desfrute e aproveitamento do monte veciñal en Mancomún, denominado Travesa de Comial. Está en Cervantes, en Comial, en Vilarello Comial, Cervantes, e o seu ámbito de actuación é o propio monte veciñal. O presidente da Xunta é José Crespo Pérez.
En terceiro lugar, pois temos a Asociación de Mulleres Rurais Argalleiras. É certo que nos últimos anos é unha cuestión da que eu me alegro enormemente, está vendo un repunte do asociacionismo, un repunte ademais do asociacionismo das mulleres rurais, que como ben saberedes foron un puntal histórico para Galicia, para esta provincia de sostemento da actividade no medio rural, e que están a manter viva esa tradición, e que polo tanto pois a Asociación de Mulleres Rurais Argalleiras tamén quere estar presente neste órgano de participación, presenta a solicitude, foi constituída recentemente, en xullo de 2025, están tamén aquí precisamente en San Román, en Cervantes, teñen a súa sede, e o seu ámbito de actuación circunscríbese precisamente ao Concello de Cervantes, sendo a súa presidenta Isabel Calvete Carrera. Entre os fins que persegue esta asociación é a de colaborar activamente en todas cantas tarefas e actividades estean encamiñadas á promoción social, económica e formativa das mulleres no medio rural, así como promover e participar en aqueles programas de desenvolvemento rural que promovan as distintas administracións. Entón, me parece calquera destas tres, hola Miguel, bo día, destas tres entidades que queren formar parte do órgano de participación, que cumplen sobradamente cos criterios establecidos para entrar a formar parte deste órgano. En todo caso, pois comentárvolo, non sei se está aquí algún representante, o que brevemente lle pediría, por eso de que non se nos alongue demasiado, que se nos quere dirixir unhas palabras, estamos nun órgano de participación, darse a coñecer públicamente, pois para nós tamén será unha honra escoitalos. Hola, bo día. Soy Isabel Calvete, presidenta da Asociación Argalleiras, e, bueno, simplemente quería daros as gracias por ternos en conta para entrar no órgano de participación. Sí que creemos, como ben decías, que el asociacionismo en Cervantes é importante, en Cervantes en toda a montaña. E, bueno, non solamente queremos contribuir a que eso sexa máis grande e a seguir traballando por la montaña. Gracias. Non sei. Hola. Son Vicente Vázquez, portavoz da Junta Comuneira do Monte da Travesera do Cumián, e basicamente tamén sumar as palabras aquí da compañeira, un orgullo e un desexo de todos os vecinos que dixeronme que por favor o transmitira de poder participar, estar xuntas e xuntos para o que sexa mellorar o asocianismo no contexto. Gracias. E nada máis. Bueno, pois así será proposto o órgano reitor que celebraremos a continuación. Moitísimas grazas por a vosa implicación, seguro que vai a ser positiva e constructiva, non? Co tema dos montes veciñais sabemos que é unha cuestión de moito interese nesta provincia, como tamén o é a implicación da muller no rural como pilar básico da construcción e a configuración da nosa maneira de entender esta provincia. Vamos xa ao punto 3, que é un pouco a proposta de programación de actividades para todos os públicos nas reservas da biosfera para a anualidade 2026. Como saberedes, xa dentro do ano 2017 estamos a organizar actividades trimestrais dirixidas a todos os públicos que teñen cabida dentro da reserva da biosfera, seguindo, pois, en moitas ocasións, non é porque a nós se nos ocorra, nós temos moitas ideas tamén, porque temos un equipo e un deputado moi bons e moi implicados no territorio, pero é certo que, tendo a posibilidade de contar cun órgano de participación que nos faga propostas, pois creemos que é o mecanismo para canalizalas, non? É certo que, como todos sabedes, os orzamentos son limitados e os recursos son limitados, pero durante este ano 2025 a realidade é que se celebraron 24 actividades programadas nas reservas da biosfera, 2 por trimestre, por cada un destes concellos que están, neste caso, nesta reserva da biosfera. As actividades siguen a ter un gran éxito porque avaliamos a súa trayectoria e o seu funcionamento, e iso nos dá
que funcionan ben, a xente está contenta, os participantes ano tras ano se revalidan, así que entre elas, pois, tamén quero que saibades que o 17 de novembro abrimos o prazo para que os concellos, as entidades e as asociacións das reservas da biosfera presentasen as súas propostas para poder desenvolver as actividades que consideredes máis necesarias en cada un dos concellos, non? Para a próxima anualidade, é dicir, xa de cara ao ano que ven. No prazo que se concedeu do 17 ao 27 de novembro recibíronse distintas propostas por correo electrónico das seguintes entidades, que vos paso a relatar porque, como decía, somos un órgano transparente, creo que tedes todo o dereito do mundo a saber de onde veñen esas propostas, do propio Concello de Becerreá, do Concello de Cervantes, do Concello de Navia, da Asociación Chao de Sebes, da AMPA CPI Cervantes, da Asociación A Cambela, da Asociación Cultural O Teixeiro, da Asociación de Mulleres Rurais Ledicia de Navia e da Asociación SEG. Bueno, para a realización destas actividades hai aproximadamente un orzamento de 25.000 euros, non? Sabedes que aprobamos provisionalmente os orzamentos, que son esa partida de 25.000 euros para realizar actividades dun total de casi 227.000 euros, non? Recibidas esas solicitudes que suman un total de 25 actividades, presentábamos esta proposta que xa vos foi remitida, se non me equivoco, a semana pasada, en a que tivemos que seleccionar parte delas, intentando pois ser o máis ecuánimes posibles e incluindo tanto actividades xerais para todo o público como tamén orientadas aos máis novos e novas, non? Porque sí que é certo que esta implicación da concienciación medioambiental, da concienciación da contorna dos Ancares, creo que se debe imprimir ou implementar nas idades máis mozas, non? Os máis mozos teñen que implicarse no territorio e para eso ese tipo de sensibilización que nos plantexamos e que nos priorizamos desta volta creo que é o máis acertado. Aí podedes ver un pouco cal é a nosa proxección das actividades que, como se non me equivoco xa tedes, e non vou a pasar a relatar, vedes que hai nos tres concellos intentou buscar un equilibrio e dar cobertura o maior número posible desas actividades. Así que, bueno, visto isto, pois a miña intención é propoñerlle posteriormente ao órgano reitor que aprobe esta convocatoria. Non sei se tedes algunha dúbida ou, bueno, supoño que, a ver, alguén se quedará ao mellor un pouco fora, pero eso non é susceptible de que nós teñamos en conta as vosas propostas. En un momento determinado, tamén ao longo do ano, pois, se temos algún pequeno remanente ou algunha cuestión, se podan complementar, non? Nos, dentro das nosas capacidades, intentamos chegar. Así que, independentemente desta programación, o que vos propoño, pois, oye, se de que tedes contacto directo con Carlos, con Luís, con Andrea, pois podedes, fagamos isto que sexa algo vivo, que non se quede só pois nunha vez ao ano. Mantelo vivo creo que é importante. Sempre nos dá ideas de cuestións que podemos facer ou desenvolver ao longo do ano ao marxe disto, que por lo menos as temos que estudiar, vale? Non sei se estades todos máis ou menos de acordo. Bueno, pois se estades máis ou menos de acordo, o propoñeremos ao órgano reitor, insisto, isto é algo pechado, pero a Deputación é algo vivo, e como tal vos invito a seguir contribuindo. No punto 4, vou non facer moi resumido, porque eu cando din isto, efectivamente non é a miña área, pero teño un certo coñecemento do que se fai en medio ambiente, polo tanto, me sorprendeu o traballo que dende a área que dirixe Carlos se fixo durante todo este ano, porque poden parecer pequenas cousas, pero esas pequenas actuacións ao final fan que no seu conxunto nos poda dar unha perspectiva moi ampla das actuacións que se están facendo nos Ancares lucenses, non? Eso para min significa que esa capilaridade que se busca no territorio
teña unha trascendencia nunha visión global, que despois eu me consta, porque, bueno, Andrea, para os que non o saibades, pois inicialmente empezou traballando comigo hai 16 anos, e sei da súa capacidade, Luís tamén o conozco de hai moitos anos, e me consta que cando a Deputación de Lugo, e sobre todo Andrea vai en representación das dúas reservas, cando vas por aí, pois te enorgullece saber que comparativamente co que están facendo outras reservas, que o mellor teñen máis capacidade económica, que o mellor priorizan as reservas porque, bueno, para eles é o seu buque insignia, nos o estamos a facer ben, non? O estamos a facer ben dentro das nosas capacidades. Eso, pois, a verdad, o quixera salientar. Así que, en resumo de un pouco todo iso, decir que se levaron a cabo un total nada máis e nada menos que de 65 actividades ao longo do ano 25 na reserva dos Ancares lucenses, en torno a 4 liñas estratégicas no marco dese plan de xestión 2024-2034 que recentemente tamén aprobamos. É dicir, non estamos quietos, estamos executando as liñas deseñadas no plan de xestión das reservas da biosfera. Ese era o noso compromiso, e o noso compromiso non se di, ese é o noso compromiso, demóstrase con actuacións e con compromiso real. E ese compromiso real se traduce nesas 65 actuacións distribuídas nas 4 liñas de actuación. Na primeira desas liñas da xestión adaptativa das reservas da biosfera, pois os podo sinalar algunhas delas, dende as reunións e as celebracións de reunións dos órganos de participación e do órgano reitor, que xa sabemos que parece algo elemental e obvio, pero creo que é importante convocar os órganos, aprobar a incorporación de novos membros deste órgano de participación, que tamén parece algo sinxelo, pero eu creo que ten sentido. Hai que analizar as propostas de adhesión por unha cuestión que é moi razonable. Nos estamos tratando de impulsar, de defender os ancaros lucenses, entón pode darse a circunstancia de que algunha entidade pois non cumpla no seu obxecto final con isto. Entón, para iso tamén estamos aquí, todos estivemos de acordo, os técnicos o analizaron a súa inclusión nos órganos de participación e así debe de ser. Tamén colaboramos cos órganos de xestión doutras figuras de áreas protegidas, é dicir, a noso ámbito de actuación non se circunscribe só as nosas reservas, sino que nos piden opinión, nos piden consello, nos piden información. E iso significa pois, que temos un rol importante, que somos un referente, non? Eso tamén parece importante destacar. Temos a convocatoria das liñas de subvencións en concurrencia competitiva tanto para as reservas das biosferas da Terras do Miño como dos Ancares lucenses durante a anualidade 2025, dotada de 70.000 euros para entidades sen ánimo de lucro. Temos a mesma liña con 50.000 en concurrencia competitiva para investimentos de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico. Asistimos a xornadas para que poder formarnos como dos aspectos normativos e administrativos da custodia do territorio para as entidades locais. Tramitamos pois algunha subvención excepcional, podíamoslo haber traído para non sei se están elaborados, bueno, é un libro digital, bueno, senón para a próxima, claro, para a próxima, bueno, se elaborou aquí un libro de paisaxe cultural e astronómica da Reserva da Biosfera os Ancares lucenses. Me comprometo personalmente na próxima reunión do órgano pois a ver se vos podemos traer un exemplar, porque sodes partícipes deso tamén. Non está rematado, o contratamos, lles demos unha subvención e vos faremos chegar, se non nos vemos antes do próximo órgano de participación, pois yo lo facemos chegar. Non sei o que opinas ti, Carlos, se te parece unha boa idea. Temos unha estrategia sólida en torno a comunicación e a difusión das reservas da biosfera, dos Ancares lucenses, actualizamos constantemente a páxina web, aprobamos esa memoria anual de actividades, celebramos o Día Internacional das Reservas da Biosfera o 3 de novembro do ano 2025, e digamos que
ademais deso, tamén apoiamos esa función de conservación da propia Reserva da Biosfera, colaborando co Instituto de Estudios do Territorio da Xunta de Galicia. Participamos no terceiro seminario temático interregional celebrado en Riga, porque creo que coñecer o que están facendo noutros sitios é importante para saber e coñecer de que maneira podemos implementar, ou se é susceptible implementar algunha medida con certo rigor que se este facendo noutros lugares de Europa e incluso do mundo. Executamos un inventario entomolóxico das especies representativas da Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses para os estudos dos servizos ecosistémicos que xeren durante a anualidade 2025. Bueno, en definitiva, eu creo que isto máis ou menos xa o tedes, pero si me gusta insistir en que tamén contribuímos ao desenvolvemento socioeconómico das reservas a través desa responsabilidade social, contribuindo co territorio. Colaboramos coa Fundación Biodiversidade e a Secretaría Española do Programa MAB no deseño do Programa de Capacitación para o Emprendemento en Reservas da Biosfera. Celebramos o campus de emprendemento sostible na Reserva da Biosfera os Ancares Lucenses nos centros educativos. Actuamos directamente tamén no medio rural a través de distintos convenios como a Asociación de Desenvolvemento Rural Agronoso, convenios coa Asociación Provincial Lucense de Apicultura de Lugo, que sabemos que para aquí a apicultura é un sector de certa relevancia para desenvolver actuacións. En definitiva, seguimos desenvolvendo o destino turístico Starlike Ancares Lucenses, isto que despois falarei un pouco máis en profundidade. Colaboramos coa Asociación Ecoturismo de España no proxecto de Corredor de Ecoturismo de España Verde para poder desenvolver iniciativas. Participamos no grupo de traballo de consellos xestores, no Consello Provincial de Turismo en representación das reservas da biosfera. Bueno, en definitiva, asistencia a moitísimas feiras onde sempre as reservas da biosfera están presentes. Ademais, iso é unha directriz fundamental da nosa proxección de cara ao exterior. E despois eu creo que vos vou a dar unha noticia que vos vai encantar, pero deixo un pouquiño para o final. Vou a deixar para o final porque a vamos a desvelar aquí. Tedes que guardarme un pouco o segredo, pero eu creo que vai ser algo que nos ten que enorgullecer como provincia, que nos vai enorgullecer como reserva e como territorio. Creo que estábamos convencidos delo e vamos a presumir delo, porque a todos os sitios a los que vamos sempre pedimos a contribución dos órganos de xestión das reservas. Falamos con Luis e con Andrea, con Carlos, para poder potenciar a marca Reserva da Biosfera os Ancares Lucenses. É unha cuestión irrenunciable para nós, non? Despois tamén contribuímos nas funcións de apoio logístico, colaboramos coa Sociedade Micolóxica Lugos, co IBADER, na solicitude dunha cátedra UNESCO Reservas das Biosferas Atlánticas, que creo que é unha oportunidade dende o punto de vista académico importante. Creo que se teñen que combinar todas estas cousas, a academia, a administración, o territorio, as asociacións, e cantos máis sexamos, máis forza vamos a ter, non? Eso o que chegamos. Tamén colaboramos en actividades educativas de desenvolvemento de capacidades, insisto, a divulgación ambiental e a sensibilización en edades mozas me parece fundamental, nos colexios, nos institutos. Participamos no programa de visitas guiadas Coñece a túa provincia. De feito, sempre tratamos de potenciar. Mirade, isto xa para parar un pouco tamén, porque isto se nos vai facendo un pouco denso. Vou vos contar unha anécdota que creo que reflicte moito a filosofía do que somos, non? Eu me inclúo, non? O programa Coñece a túa provincia, unha das cousas nas que se pensou, por iso se chama Coñece a túa provincia, é poñer en valor o noso propio territorio, non? Por que? Porque víamos que ao final a xente imaginadevos, da Mariña nunca estuvo
viu unha palloza na tele ou nun... Entonces, claro, chegan aquí e quedan alucinados. Entonces, cando deseñamos ese programa, dixemos, oye, por que non propoñemos algún sitio para visitar en BCRA, algún en Cervantes, algún en Navia, para que o coñezan, para que se poña en valor, e despois, claro, isto, dali a un ano, pois, o mellor, me atopo con esa mesma xente, con mellor repiten, porque están en varias asociacións, bueno, xa sabedes como isto, non? E me din, pois canta razón tiñas que fomos a Cervantes, ou fomos a Navia, ou fomos a BCRA, hai que recoñecer que é un sitio espectacular, que é precioso. Claro, eles teñen dese concepto de... É certo que a provincia de Lugo, por definición, está ao mellor un pouco segmentada, non? A Mariña pois fai vida para arriba ou para baixo, según eles, depende como mires. A zona sur, a zona centro está máis estancada, non? Entón, bueno, pois eso é significativo, demostra claramente que o desenvolvemento de todas as actuacións que se fan na Deputación ou maioritariamente sempre teñen esa componente de tratar de defender o territorio. Se podemos presumir, elucir, exhibir a nosa riqueza paisaxística, cultural, gastronómica, vámoslo facer. E é sorprendente, vos sorprendería, porque a min é unha das cousas que máis me sorprende deste programa, do gran descoñecemento que temos da provincia. Hai un profundo e gran descoñecemento. Hai moita xente que non sabe o que hai en Navia, non sabe o que hai en Cervantes, non sabe o que hai en Fonsagrada, non sabe onde está Láncara, e xente que o mellor non é de tan lonxe, non? Iso é sorprendente, non? E este programa nos axuda a todo eso. Iso é un pouco o que facemos, non? Tamén colaboramos cos centros de atención a maiores, facemos xornadas nos centros de atención a maiores, pertencemos, bueno, como saberedes, facemos actuacións vinculadas tamén a xenerar rede, porque a rede, o sea, as reservas da biosfera dos Ancares lucenses, Terras do Miño, non poden ser unha illa. Temos que estar un pouco, saber o que fan o resto, estar da súa man, estar o seu carón, ter unha comunicación constante para estar actualizados, para saber o que se fai noutros sitios, para que outros sitios sepan o que facemos nós e o podan utilizar de base, non? Entonces, bueno, aquí, bueno, vos pode decir, Andrea, que isto, dixenllame, para isto tamén podías levar a min, non? Porque foi a Hanzhou a asistencia da Rede Mundial de Reservas da Biosfera da Montaña, no 5º Congreso Mundial de Reservas da Biosfera, e supoño que sería unha experiencia fantástica na que aprenderías moito, conocerías moita xente. Estou seguro que ese coñecemento, que é moi valioso, pois o vas a trasladar aquí. É dicir, que non estamos parados, que hai moita actividade, co mellor, pois, de primeiras non se coñece, pero de verdade que temos unhas reservas e unha xestión desas reservas modélica. Non somos perfectos, porque ninguén é perfecto, pero creo que se están facendo as cousas ben dentro, insisto, das nosas limitacións e das nosas capacidades. E, bueno, podería aburrirvos moito máis, pero eu creo que isto xa o tedes, é para presumir, para agradecer o traballo intenso que fixeron todo o equipo. Eu digo claramente, cando o traballo se fai ben, non pasa nada por decilo, pero é un traballo deles e de vós, dende os técnicos, as asociacións, os alcaldes, os deputados, de todo o mundo. É un traballo conxunto, que é o bon que teñen estas reservas, que se pode decir e presumir de que estamos a falar de que isto é un traballo conxunto. E toda esta resumo das actividades realizadas son un conglomerado que creo que conxuntamente nos temos que felicitar por o que se ten conseguido, non? Entonces, bueno, eu o que propoño informar favorablemente esta memoria para que sexa despois aprobada definitivamente no órgano reitor. Son moitas cousas máis, pero tampouco vos quero aburrir con ela. Bueno, pois despois vamos a dar conta tamén da participación das reservas. Xa vamos tocando o final, xa vamos polo punto 5, nas redes regionais e temáticas, que eu, para resumir, creo que Andrea, mellor que ti xa nos puntualices directamente, e o deixamos aí. Bueno, o
traballo deste ano principalmente centrouse en que se cumplía xa 10 anos do Plan de Acción Mundial de Lima, da Rede Mundial de Reservas da Biosfera. Entón, como ben dixo Pablo, esta é unha foto da delegación española. Estiven con Paco Cantos do Ministerio saín de aquí dicindo Hangzhou, cando cheguei allí era Hangzhou. Hangzhou, Sí, vale, bueno, eu digo Hangzhou, claro. Era Hangzhou. Que vas decir? E, bueno, a verdade foi unha experiencia grazas ao Ministerio que financiou a participación de todos estes compañeiros, moitos deles xestores, membros do Comité Científico, da Secretaría MAP. A verdade é que tanto persoalmente como profesionalmente foi unha das mellores experiencias que tiven en temas de reservas da biosfera. Coñecimos a xestores e técnicos de reservas de todo o mundo, especialmente traballamos moito cos de Iberomap, que temos pois máis contacto e realizamos proxectos máis en conxunto, pero bueno, ao final, incluso na sesión plenaria que participou Beni, unha compañeira xestora do Alto Bernesga, a sesión plenaria de mulleres, foi unha das 5 mulleres da Rede Mundial elixidas para falar. Al final, os problemas que temos son comuns, as solucións que buscamos moitas veces tamén se parecen, entón foi moi enriquecedor, a verdade. Neste congreso celebrouse porque aprobouse o Plan de Acción Mundial para os 10 anos seguintes, polo cal en todas as redes, tanto a Rede Española, a Rede Iberomap, incluso a Galega, estaremos estes anos intentando adaptar a nosa planificación estratégica a este Plan de Acción Mundial. Estas son fotos do plenario, aí vedes, non sei cantas persoas podíamos estar. Cantos éramos? Dijeron 4.000. 4.000. Dijeron, pero yo creo que non, son moitas, pero estas son reunións. Este é o plenario, estábamos na sesión plenaria convocados todos e logo tiñamos mesas de traballo que a delegación española intentaba repartirse para acudir ao maior número de reunións. Este é o Plan de Acción Estratégico de Hangzhou que teremos este ano que trasladar á rede española. Este ano na Rede Iberomap tamén participamos neste seminario formativo virtual e na rede tivemos a oportunidade, claro, en Hangzhou de poder estar neste plenario da Rede Iberomap. Coa Secretaría Española tamén colaboramos na emisión dos boletíns, que son cada 4 meses, máis ou menos. Este é un deles. Na página web da Reserva da Biosfera podes acceder directamente a todos os boletíns. Na Rede Española celebramos, como sempre, en setembro a reunión do Consello de Xestores, que este ano tuvimos o placer de recibir a todos os xestores españoles no Ceira, en Oleiros, na Coruña. Despois, entre o Consello de Xestores e Hangzhou, estivemos en Madrid na celebración do Comité MAP. Este comité é o comité que aglutina a todos os directores de Patrimonio Natural, de Medio Ambiente, de todas as comunidades autónomas que teñen declarada a reserva da biosfera. Hai representantes tamén de asociacións de todo tipo, de agricultores, empresarios, traballadores, e tamén dos distintos ministerios que teñen implicación na reserva da biosfera. Este é o logo do Día Internacional das Reservas da Biosfera. Moitos de vos publicitastes nas vosas redes sociais o Día Internacional coas vosas actividades subvencionadas dentro da nosa convocatoria de subvencións. Este ano, xa o informamos na reunión de febreiro, parece que volve a poñerse en marcha a Rede Galega de Reservas da Biosfera. Tivemos en febreiro esta reunión e en xuño tivemos outra para empezar a traballar, que esta no plan estratégico da Rede Galega. O que pasa é que, como agora aprobouse o plan da Rede Mundial, pois estamos esperando a que se aprobe o español para logo aprobar o plan estratégico de Galicia. E non sei se tedes algunha pregunta das actividades que fixemos en rede. A ver, algo teredes que decir que isto non é normal. Bueno, deixarémolo para o final. Bueno, supoño que tamén veredes que quietos non estamos e que o
que a área de medio ambiente está facendo as cousas con sentido común, que a veces é o mellor dos sentidos, como digo. No punto 6, vos falará tamén Andrea, simplemente de maneira introductoria, tamén se vai falar da posta en marcha dos traballos do destino turístico Starlight Ancares Lucenses. Durante o ano pasado, este ano, colaboramos con Lucía González de Allande Stars no desenvolvemento deste proxecto. Sabemos que este proxecto do destino turístico é un proxecto estratégico que nos parece interesante, que todos coincidimos que máis aló de outros cuestionamentos pode aportar un valor engadido a esta reserva, e as actuacións de posta en marcha concretamente incluíron dúas actividades en Cervantes e BCRA sobre a temática de estrellas e biodiversidade, a elaboración de contido científico astronómico de 3 paneis de miradoiros astronómicos na reserva dos Ancares Lucenses, o deseño gráfico de 3 paneis dos miradoiros, sinais de entrada ao territorio sinalética de Estrela Polar e a selección de ubicacións para os miradores astronómicos nos Ancares Lucenses. Estes son os traballos iniciais, e que Andrea, pois, supoño que nos completará un pouco, porque aparte xa se está volvendo unha especialista na materia tamén. Astrónoma de momento non, pero... Bueno, todo se chegará. Eu quería agradecer no desenvolvemento deste proxecto a vosa colaboración. Moitos de vos axudastes a Lucía a descubrir lugares maravillosos para a observación das estrelas neste territorio. A Asociación SER, Patrimonio dos Ancares, Montes e Vales, os concellos de Cervantes, Navia e BCRA. E, bueno, finalmente, con Lucía, claro, non era só elixir vos sitios para a observación das estrelas, senón que foran sitios accesibles, que tiveran un mantemento, e os concellos que finalmente son os que van a manter accesibilidade a eses sitios tampouco poden estar pendentes de 10 puntos de observación astronómica nese sitio, por lo menos nun comezo. Iremos pouco a pouco. Entón, eu quería presentarvos un Google Maps que preparou Lucía, que hoxe non pode estar aquí, que tiña outra reunión en Oviedo, para que podades ver os puntos tanto de observación astronómica como os miradoiros astronómicos e observación de biodiversidade que nun principio se seleccionaron. Creo que este vai ser un proxecto vivo e que pouco a pouco iremos marcando máis puntos. Pois, en Navia de Suarna, o miradoiro astronómico está en Pan do Zarco. Agora os podo ensinar a sinalización que deseñou Lucía. Os puntos de observación astronómica en Navia elixíronse en Cerredo, Mirador de Balouta e Vilaverde, cerca do Alto de Serra Morela. E logo puntos de observación de biodiversidade no Mirador de Murias de Rao, en 3 áreas recreativas no río, a Proba, Río de Pé e o Cochoso. E outros puntos de interese, máis de interese cultural, pois o Castro de Villena. No caso de BCRA, que aquí temos moita menos superficie declarada en reserva da biosfera, tenemos o miradoiro astronómico en Ponte de Cruzul, o punto de observación astronómica nas Pontes de Gatín, e como puntos de observación de biodiversidade, pois vinculadas a nosa zona núcleo, a Rede Natura, o Bosque dos Grobos, o Enciñar de Cruzul e o Souto de Agüeira. E finalmente en Cervantes, que aquí teñamos moitos puntos, pero moitos eran en propiedade privada, seleccionamos en principio estes puntos que son de acceso público. O miradoiro astronómico, aquí Lucía non tivo dúbidas, marcou no entrar o sexto en Piornedo. Os observadoiros astronómicos os temos en Piornedo, no miradoiro de Fino Digón, no Alto da Pintinidoira, en San Román de Cervantes, puntos de interese cultural en Castro de Santa María de Cervantes e Castelo de Doiras, e os puntos de observación de biodiversidade no Pico Mustallar, no Pico Tres Bispos e no Bosque Cabaniños. As sinais, que tamén podo ensinárvolas, isto teremos que realizalo con orzamentos xa de 2026, porque en 2025 agotamos todo o que tiñamos, non fomos capaces de sacalo. E, a ver como podo aquí. Vale. Son as fotos que tiñamos de Óscar Doral do ano pasado.
sinalizaránse a entrada no territorio para que os turistas saiban que están accedendo a un destino turístico Starlight. Este é o cartel de entrada ao Concello de Cervantes, o Castro de Santa María, o acceso a Navia de Suarna, con esta foto estupenda de Pan do Zarco, o acceso ao Concello de Becerreá, con pontes de Gatín, e logo cada un dos miradoiros astronómicos que falamos antes terán este cartel indicativo que mezcla tanto coñecementos astronómicos con coñecementos de biodiversidade, como vedes aí. Puxemos códigos QR porque o mapa astronómico esperamos que siga crecendo con outros puntos de interese para poder ir actualizando. Os paneis están en galego, que tamén foi un das vosas peticións, pero nos códigos QR marcaremos toda a información en inglés e en castelán tamén. Este é o miradoiro do Concello de Cervantes. Aquí tedes a información do miradoiro de Navia. Este é o cartel do miradoiro de Becerreá. Este é o cartel da estrela polar que tamén acompañará en cada miradoiro. As actuacións que tamén o falamos o ano pasado, preguntar a Óscar o tema das intervencións. Intentaremos que o miradoiro teñan a mínima intervención de obra, digamos, para que a xente que tamén vaya gastamos menos. a ver, eso tamén. E a idea é iso, temos outros puntos sinalados, por exemplo, Vicente do Monte do Cumial ten moito interese no Cumial, que tamén foi un dos puntos detectados por Lucía, que poidan, agora xa, ademais, que a Comunidade de Montes está no órgano de participación, poder colaborar con eles para que sexa un punto de observación astronómica. Pero terán que cedernos aí o espacio. Aí sí. E se non... Por espazo que non sea. Xa. Bueno, xa está, non? Sí. Bueno, pois moitas grazas, Andrea, e xa vamos indo cara ao final. E vos decía que vos iba a dar unha noticia de que neste punto 7 de acción de conta das actuacións estratégicas, que diredes, bueno, pois a mellor non é tanta noticia, pero este ano a Deputación de Lugo vai promocionar as reservas da biosfera que xestiona tanto Ancares Lucenses como Terras do Miño nunha nova campaña que vai presentar en Fitur. É dicir, a nosa referencia na Feira Internacional de Turismo de relevancia deste país vai a xirar en torno ás dúas reservas da biosfera. Hai uns vídeos que eu si os vin, son preciosos, son uns vídeos preciosos, e que creo que en canto poidamos, a idea era presentalos e tal, pero bueno, a veces as circunstancias condicionan un pouco estas situacións, pero ainda estamos a tempo. Entón vamos a valorar a posibilidade de presentárvolos e que vos podades velos con anterioridade, pero que saibades que é para estar moi orgulloso da terra na que nacimos e na que vivimos, moi orgullosos. E a campaña de Fitur deste ano, como sabedes, todas as entidades temos un espazo nesa feira e cada un pois decide que é o que quere priorizar. Pois para nós as reservas van a ser prioritario, máis aínda cando o próximo ano, que xa está aí ás portas, ano 2026, se cumprirán 20 anos da declaración da reserva dos Ancares Lucenses e de Terras do Miño como reservas da biosfera. Co cal, tamén nesa liña se van a facer cousas, estamos desenvolvendo pois tamén algunhas actuacións, pero non vos lo vamos a contar todo, pois se vos lo contamos todo, pois tamén vos queremos dar algunha sorpresa favorable aos intereses da reserva, non? Bueno, pois hai que agradecer a todas esas persoas que durante 20 anos, dende distintos planos, dende a súa capacidade de aportar técnica, económica, académica, política, pois conseguiron manter con éxito, unha vez que se renovou pois esa declaración como reserva da biosfera, non? Unha vez aprobado, esta era a noticia que vos quería dar, simplemente completar que unha vez aprobado o segundo plan de xestión da reserva da biosfera os Ancares Lucenses,
No 24, pois, dispoñemos dunhas liñas estratégicas a desenvolver ao longo destes 10 anos, centradas en funcións de conservación, desenvolvemento socioeconómico e de apoio logístico ás reservas da biosfera. A curto prazo, no ano 2026, o que pretendemos desenvolver en función da aprobación definitiva dos orzamentos que está ás portas, pois son liña 1, que é a xestión adaptativa da reserva da biosfera, pois seguir desenvolvendo convocatorias en réxime de concurrencia competitiva para a concesión de subvencións a entidades sen ánimo de lucro destas reservas dos Ancares lucenses, destinadas tanto a investimentos como ao desenvolvemento de actuacións de aposta en valor do patrimonio natural. E son importantes estas axudas porque eu, sorprendentemente, unha asociación do meu concello de Lancra, que non é desta reserva, que eu non sabía que se dedicaban a estas cousas, de verdade o digo, o sea, pensei, non é que se dedicaran, é que non o facían, pero como consecuencia destas axudas, pois empezaron a desenvolver unha actividade vinculada ao tema de protección do medio ambiente que sin estas axudas nin se lles pasaría pola cabeza facer. Por iso creo que, inda que a cuantía podemos decir que non é moita, podemos estar de acordo, pero son un incentivo para que estas asociacións que ao mellor tiñan outro obxecto tomen conciencia de todas estas preocupacións que temos todos, non? Vamos a manter a información actualizada das reservas a través da súa própria página web, vamos a editar novo material divulgativo, porque tamén evidentemente queremos contar con vos, vamos a traballar, que isto tamén me parece interesante, na búsqueda de fondos. Isto mellor non o saben exactamente, pero nós temos un centro de innovación territorial, que se conveniou directamente co Ministerio de Transición Ecolóxica, que unha das súas funcións na que se vai a orientar ese centro de innovación territorial, xa vos lo adianto, estamos configurando, pero é basicamente na captación de fondos europeos, para xerar valor engadido no territorio. Co cal, o CID incardina a perfección con esta liña de traballo que está a traballar a reserva da biosfera. O CID será un conxunto estratégico de persoas especialistas na captación de fondos europeos que esperemos que lle facilite un pouco o traballo tamén ao Servicio de Medio Ambiente, para que non sean eles os que teñan que estar constantemente no tema, pero que se incardina perfectamente nesta filosofía que nos queremos implementar. Foi un convenio de casi 1 millón de euros, a desenvolver durante 4 anos, co cal o CID ten unha duración e unha certa permanencia temporal, o que nos dá un marco estratégico para captar fondos europeos con certa solvencia. E así o digo, e que creo que pode ser un complemento perfecto. Desenvolveremos actuacións tamén para mellorar o nivel de emprego e de emprendemento, aprobaremos polo Pleno da Deputación de Lugo o regulamento da marca reserva da biosfera os Ancares lucenses para produtos agroalimentarios, que isto era unha petición xa dai 2 anos, se non me equivoco, máis. Bueno, eu estuve hai 2 anos e pedírase, estamos xa nun estado bastante avanzado, esta é a proposta que se vai facer. Seguiremos apostando polo desenvolvemento turístico Starlight nos Ancares lucenses, seguiremos ca divulgación, ca educación ambiental nas reservas da biosfera, seguiremos co concurso de fotografía, seguiremos traballando no grupo de traballo do Comité Español do Programa Lab, poñeremos en marcha un procedimento para a selección de mozos da reserva da biosfera Terras do Miño para a futura creación da Rede Nacional de Mozos das Reservas da Biosfera. Isto parece interesante tamén. En definitiva, moitas máis cousas que van xurdir. Creo que é un ano prometedor. Cúmplense 2 décadas desa declaración como reserva da biosfera. Temos unha boa oportunidade. Considero que se está traballando ben, e non porque o diga eu, senón por as referencias que temos de outros xestores de outras reservas e de outras diputacións e de outros organismos que xestionan reservas da biosfera. Hai un compromiso non só teórico
desenvolto no plan de xestión, senón económico que se plasma ano tras ano nos orzamentos, que nos permita cumplir con rigor esa senda marcada no plan de xestión, e que queremos engadir esa componente de financiación europea que creo que se incardina a perfección cos obxectivos que se pretenden perseguir tanto nos órganos de participación como nos órganos de xestión. Pola miña parte, tampouco quero enredarvos moito máis. Todo isto é a idea que se planteará ahora o órgano reitor. E, por último, pois, se vos parece ben, como suele ser normal, inda que isto non se estila nin se utiliza, eu creo que isto de rogos e preguntas, como a xente vai preguntando sobre a marcha, se debería eliminar ao final, pero non, como non preguntastes nada e fostes excesivamente prudentes, pois abrimos ese turno de rogos e preguntas e despois contovos un chiste para acabar e vámonos todos un pouco contentos, vale? Mira, nada, eu era un par de cuestións neste último punto. Por unha parte, agradecer como sempre que as axudas da reserva da biosfera, que xa acaban tamén unha liña máis. Únicamente, facer unha precisión, de que se os tempos de... xa sei que vais a poder apurar, ustedes... democracia, todo isto, pero quizás para facilitar un pouco que xa sei que se poden facer esa actuación antes de que saia a resolución, pero tamén como sabemos os antecedentes de que a veces por a intervención, non? Na verdade, si ti pides unha axuda e logo danche menos, hai que, bueno, a mellor se fai imposible facela, non? Que sería ben, estaría ben que os tempos de resolución deixaran un poquinho máis de plazo, non? Que tuveramos facilidade para poder desenvolver os proxectos. Bueno, e sí que ten tamén esa reivindicación de que unha axuda, claro, ahora este ano non pasou nada, porque casi todos nos deron parecido que se pediu, pero... Este ano chegou ao 100% das subvencións solicitadas. A ti che dan o 50%, isto fai moi difícil facer esa actividade porque tens que poñer ese 50% restante. Entonces, eso tamén deixa outra vez aí un pouco como que se deberá intentar que eso non ocurrise, non? Por unha parte. E logo despois, claro, con respecto a financiamento, xa non digo para nós, senón incluso para a propia reserva, claro, ahora que parece que se pon en marcha a rede hotel galega, non? Esta organización pública este galego, claro, xa que a Xunta fai gala de que ten o 30 e pico % da superficie protegida porque non ten reserva da biosfera, non? Nese cálculo, pues estaría ben tamén que se implicase, non? Que o financiamento e que se fixeran cousas de conservación, non? De fondos tamén da Xunta. De feito, ten unha axuda propia, non? De reserva da biosfera para concellos. Entidades, non? Concellos e entidades. No, a entidades non lle dá a reserva da biosfera, que por eso debería tamén poder ser entidades, pero hasta creo que este ano hai rumores de que van a cambiar o tal e que van a unificar todo nunha única convocatoria e que encima, por exemplo, un concello se pide, non sei se é verdade, pero o que dice o que sonaba por aí, que se un concello pide a de natura non pode pedir a de reserva da biosfera, porque xa se perde el fondo. Limita, claro. Claro, limita. Iso non o sei. Decían eso, entonces, bueno, que tamén, xa que ese foro funciona de novo, pues tamén aproveitar para incidir en que debería haber máis fondos para este entorno, non? Bueno, eu neste último caso, pues, non sei se son incompatibles, parece un pouco contradictorio, porque ao final son dúas figuras diferentes. Entón, o que disfruta ou sufre a Rede Natura tamén disfruta ou sufre a Reserva Biosfera, co cal, bueno, sí, con mellor aí, bueno, pues se podería plantear presentar algunha alegación ou cando saian, claro, mellor se pode estudiar, presentar algunha. Eu podo adiantarvos que dende a Xunta de Galicia nomearon a un novo xefe de sección que vai levar a Rede Galega de Reservas da Biosfera. Non o coñezo personalmente, pero sí
ten contacto cos xestores e adiantounos efectivamente. Parece ser que a convocatoria vai ser conxunta de Rede Natura, de Parques Naturais e de Reservas da Biosfera. E parece ser que as axudas da Reserva da Biosfera serán a través dos órganos xestores. Eso foi o que nos informaron nun correo electrónico, parece que a rede vai reunirse, entón, pois, informaremos se é así, vai canalizarse a través dos órganos xestores, sobre todo das reservas que non dependen da Xunta, pois informaremos. Non ten moito sentido que non sean compatibles logo. No, penso que non, pero non podo dicir, Óscar. É que non son, o que pasa é que solicítalas e non che dan, denegan. Pero non che dicen que non as podes pedir. O ano pasado, digo, o Concello de Navia, se pedira unha igual a Rede Natura e a de Rede Natura veu, se aprobou con reclamación, pero a de Reserva da Biosfera nada. Non a conceder. E non dan, nunca dan, non sei que. Igual que aquí. Dan nada. Pídela, pero non xa dá. Claro. Al final... Sacan o tal, pero é opción de administración autonómica de concedercho ou non. Igual que outras líneas que hai, claro. E a identidade entón, Óscar, non volveu repetirse despois dos fondos PRTR? Non só foi cos PRTR. Cando recibimos os fondos PRTR no 2022 e 2023. Sí. Que tamén fóramos un pouco perjudicados neste territorio. Hubiera problemas. Porque se hubiera forasto pobrense. Pero bueno. E o último punto, cando falabades eso de esa nova aposta por pedir fondos europeos, vai facer un robo que tamén tratedes de facer alianzas con xentes do territorio, que tamén traballamos e que moitas veces se pode traballar en sinerxia, incluso pode participar. Sí, é que vai ser necesario, que a nova... Bueno, eu digo que, por exemplo, hai entidades que traballamos no territorio e que temos experiencia e que igual podemos tamén aportar esa sinerxia, non? E aparte que vai ser necesario, porque no propio deseño e contar con axentes do territorio e moito máis aínda para esta tipoloxía de fondos vai ser necesario, non se diría obrigatorio, pero sí, prácticamente, co cal, pois evidentemente, contando co órgano de participación e demais, pois vamos a ter que contar cos axentes do territorio, non podemos liderar algo sin contar con vos, eso está claro, deste tipo, claro, concreto. Roque, quería participar? Sí, eu quería comentarvos que realmente vendo a cantidad de actividades que fixestes, vexo aí que, por exemplo, por concello, por cada concello tedes 8 actividades anuales de distinto tipo, non? Distintas temáticas. Eu realmente vexo un traballo moi intenso dos técnicos das reservas, vamos, quería decirlo porque me parece unha cousa que realmente se desprende do que puxestes aí, non? E, polo tanto, felicitarvos porque eu penso que iso non é algo que sea simplemente, bueno, pois traballo nisto, estuve a tales horas e xa está, senón que se hai reunións fora tamén vou e tal. En ese sentido, vos quería comentar aí en China de cantas reservas hai en España. 55. Cantas estaba de salir? Paco, cantas reservas podemos? 8. Claro, e vos erades uns. Valemos por dúas, é que iso é moi importante, por preguntarvos algo e non simplemente comentar, en fin, recoñecer o traballo, que eu penso que é unha cosa, a min pareceme obvio, non? Que mira que eu son totalmente alleo a calquera, o sea, eu vexo desde fora, non? Comentouse algo de incendios, da problemática de incendios que hai algo que nas reunións das reservas pois se trate de alguma maneira de a onde estamos indo, o problema que houve este ano 2025, tedes iso seguro que sí, en consideración de algún xeito? No, en China eu non estive en ninguna reunión que se falase de incendios, pero sí na rede española foi unha preocupación na reunión que tivemos en 2021, penso que o Consello de Xestores encargou un estudio do tema dos incendios ao Consello Científico. Está publicado, Roque, na páxina web da Rede Española e o tes tamén público na páxina web da Reserva de Ancares. Sobre todo solicitaron fai anos xa as reservas da biosfera de León. Nese sentido, por lo que estades a falar da vaga de lumes,
eu quería destacar un pouco así, seguindo un pouco ao teu punto de vista, destacar que neste verao na travesa do Comial tivemos un lume bastante grande, 145 hectáreas, e quixera traer aquí e señalar a boa operativa do Concello de Cervantes, que a verdad persoalmente deixoume totalmente abrallado, porque o lume era moito, viña bastante tal, e cas dotacións que tiñamos, e tamén a coordinación, hai que decilo, e non é por bailar a auga nin nada da Diputación, que xusto chegou a tempo unha pequena comitiva e podido arranxar todo o que podería haber sido un gran lume que entraba directamente Riamonte abaixo, e non sei, Benigno e Miguel, para min a verdade que un momento estupendo de coordinación e de profesionalismo, pouco máis. Nese sentido tamén levantar un pouco a mão e sinalar nesa obriga ou concienciación que temos dende a Junta do Cumial e por extensión a toda na comarca, de tratar de fomentar ese posicionamento da sensibilización do que está ocurrindo cos lumes e tratar de traballalo conxuntamente. Non sei se, bueno, sabería sinalar algunhas cousas, pero supoño que están xa ben plantexadas e vistas, como son formación, sensibilización e, sobre todo, implementación das reses e do traballo caprino e demais para poder facer pois máis aló dun paisaxe ideal ou tal, sino unha ferramenta útil e activadora de economía ao mesmo tempo, coa soberanía alimenticia e demais. Pero, bueno, sinalar de verdad o diálogo e a predisposición do Concello de Cervantes, neste caso no lume acontecido, e pouco máis. Gracias. Pepe e Chema. Solo un punto, complementando o que dixo Óscar, para complementar o que dixo Óscar na súa convocatoria, unha cousa que tamén nos viría ben as asociacións poder pedir adiantos. Porque en outras líneas sí que se poden pedir, pero realmente faise non é difícil estar, non vamos a pedir un crédito porque temos varias líneas concedidas e non cobraremos hasta abril, que realmente que aparte do 5% que hai que poñer, xa a propia asociación que xa supón un esforzo por nosa parte, ter que adiantar os cargos é moi limitado, o sea, este ano vamos pedir crédito, porque este año se hizo algún cambio. Na convocatoria de investimentos sí que metimos o tema do anticipo, sí que se pode solicitar, non no tema de actuacións, pero vedes que é necesario tamén en actividades, sí. En actividades, mira, vamos todos os anos e o pagamos como bueno, eso pode ser estudiar, unha corrección de erros ou... Non, de cara a convocatoria. O de cara a la... Sí, podemos mirar, sí. Un detalle pequeno que nos axudaría moitísimo. Vale, pues está ben. Claro, bueno, hai co adianto seña sin aval, porque se non... Xa. A veces pasa que se dan adianto con aval, que é o mismo que... No, pero en este caso no. En este caso no. No, é sin aval, este adianto é sin aval. Isto é sin aval, sí. E incluso este ano creo que se incrementa o porcentaxe de adianto. Sí. Sí, non digo 100%, pero 80% ou pode chegar... Exactamente, pode ser entre 50 e 80%. E 80%, eso o modificamos. Eso incluso se comprometer aquí de mirar alguna vez xa hai tempo, se foi mirando, a veces as cousas non son rápidas, pero sí se vai tratando de mellorar, e aí sí que se vai... Algunas que temos xa nominativas que non teñen que ver con taxi, que xa serán adiantos, dependendo da adaptación, entre 50 e 80%. Claro. Este ano as convocatorias retrasáronse un pouco na aprobación e logo na posterior resolución, porque tiñamos como novidade a convocatoria de investimentos, que nunca fixéramos. Entón fomos con retraso, pero este ano xa que sabemos como se fan, vamos máis rápido. En febreiro poder publicalas. Chema. Buenos días, gracias. Pois nada, antes que nada agradecer as axudas concedidas
que este ano foron, como decides, do 100%, e eso é o que máis nos gusta. Despois, bueno, con respecto ao dos observatorios das estrelas e do ceo, vexo que, aunque habíamos proposto desde Chan de Seves aí por a nosa zona algún punto, bueno, non aparecen. Entón, vexo que están todos un pouco concentrados, quizá, en sitios onde xa hai unha certa actividade, como poñer en Navia, por exemplo, Pan do Zarco ou tal, aunque sea un punto estratégico e bonito, creo que quedan outros fora do noso territorio, que son sitios que non existe ninguna outra cousa que podría virnos ben para promocionar un pouco a nosa zona e sitios que quedan en descoberto, que non hai outro interés turístico. Que o que sí que temos é monte que servirían para observatorio ou para facer un miradoiro ou para que fixera falta. Entón estamos un pouco fora disso a nosa zona, por iso me gustaría que para máis adiante se incluídes algún, que o tuverais en conta. Solamente por distribuir un pouco, porque vexo que moitos destes observatorios están xa en sitios onde xa hai algún interés turístico. Entonces, quedaría ben, al menos polo meu parecer, que se distribuíran por sitios como é o Monte de Restelo, por exemplo, que non ten máis que un punto geodésico alto moi bonito, con vista de 360 grados, e que ten un aparcadoiro perfecto, e é un monte comunal e tal, entón podría incluirse ali un punto, unha sugerencia, que non... Chema, que non se pode ter en conta, aquí ves o mapa da Reserva da Biosfera, sabes que Cervantes e Navia están íntegramente na reserva, pero Becerrea solo está este pequeno... Vale, por ese motivo, entón. Claro, o a todo o Restelo unha pasada, claro. Claro, por eso están concentrados nesa parte do Concello de Becerrea, porque non está íntegramente na reserva. Pois entonces, a máis adiante. Ese foi o tema. Entón, nada, agora tamén decirvos, como adelanto, que tamén nosotros, Chao de Seves e os montes do noso término de Quintada Cancelada, tamén, despois de moito traballo durante moitos anos, por fin démonos constituído tamén en asociación de montes. Entón, próximamente tamén os faremos a solicitud para que nos incluáis, porque foi unha cousa moi traballosa, dado que eso, poñelo en funcionamento en quórum cos veciños é moi complicado, porque nosotros temos 500 hectáreas de monte, entón, cada un pensa a súa maneira sobre ese monte, pero por fin podémonos constituir, entonces vamos a ser outra nova asociación que vamos a estar aí, e con os incendios tamén facer hincapé en que temos que tomar exemplo de o que pasa en outros sitios, que aunque pola nosa zona levamos moitos anos onde non hai ningún incendio, nin temos moito riesgo del, pero é verdad que hai que telo en conta, porque moitas veces vendo exemplos de Ourense, de León e de Zamora e tal, creo que hai que buscar as fórmulas para prevenir, buscar alguna figura que sea parte da prevención de incendios, a ver como se podría estudiar eso. Hai fórmulas que non fai falta inventalas, que xa se conocen de outros sitios, é mellor que habría que levar a cabo. Tampouco hai tantos anos, no 2017 estuvemos ben mal. Pasa que se non o temos na porta, non o vemos. Este ano polos pelos. Ve que la boca por aí como fastidiada. Eu teño estado, agora, hai poucos días, por exemplo, fomos ao Courel a unha reunión que houve sobre a vaga de incendios que sufriron eles por ali. Entón, a verdade é que estuvemos ali arriba nos montes estes onde están as Louteiras, que está ali o monte aquel que teñen ali o Teixadal,
dá exemplo de o grave riesgo e o problema tan grave que se produce con esas situacións. E, bueno, pois sobre todo hai unha figura que sempre se pode poñer en valor que é a axuda entre esas grandes problemas ecológicos e da natureza, de ter os veciños, que os veciños sepan como actuar. Inda que outra cousa sea complicada de facer, pois poñer os veciños que teñan toda a información posible para que se protexan e para que actúen ante eso, porque eles un grave problema que se falou ali, por exemplo, era o evacuar a población e que cada un non fixera o que lle salira en gana. Entón, pois, esa coordinación importantísima, que pasa, sobre todo, para salvar os intereses máis importantes que son as vidas. Despois... non máis. Julián? Bueno, sí, nada, moi rápido para non dilatar o tema. Apoiar o que dixeron os compañeros de todo o que se poda axilizar no pago das axudas, porque efectivamente para as asociacións é un esforzo moi importante. Despois comunicar simplemente que unha das actuacións que facemos, que a revista Micolejos, se presenta este venres no Pazo de San Marcos. Estades todos invitados. É as 8 da tarde, e este ano ven con casi 160 páxinas nos distintos eidos de natureza, e sempre se intenta que este incluída tamén aspectos relacionados con as reservas. Intentado para este venres 19 ás 8 da tarde. Entonces, nos encantado de agradecer a Diputación a axuda que nos dá para poder facela e invitarvos a todos, se queredes, para a presentación que se entrega na presentación un número a cada sexta. Bueno. Fai nalgún dos últimos órganos de participación estivera presente o Concello das Nogais que solicitara a inclusión na reserva. Fixose algún avance a ese respecto? Está o tema parado? No, porque, a ver, para incluir un novo territorio, corríxeme Andrea, se ti dices tú sabes máis que a min, exixe pois unha nova zonificación. Unha nova zonificación require un estudo bastante técnico-científico amplo, e esa inclusión a partir dese estudio tamén require un período temporal en canto a tramitación que, polo que me di a xente que sabe, é equivalente a prácticamente unha declaración casi de reserva da biosfera, visto que tampouco hai un interese moi claro, moi nítido, pois tampouco se avanzou nada máis nesa cuestión. Basicamente por a complexidade e porque eu non teño a percepción de que haxa un interese manifesto ao respecto sobre esa cuestión. Claro, se de habelo, pois habería que estudialo e, como digo, pois elaborar un informe técnico-científico profundo e comezar por aí, pero é un proceso moi longo. Ese interese podería se manifestar a partir das asociacións ou debería pasar sempre polo Concello? Sempre require acordos plenarios dos concellos. Claro, dos concellos, claro, sí. Independentemente do apoio das asociacións, claro, sí. Claro, porque sí, claro, só o Concello inda copida non creo nin que sea suficiente, sabes? Necesitaría certo respaldo. Podo? Sí. A ver, eu como concelleiro e como representante da xente Cervantes, está aí o alcalde, pero falando con distinta xente, eu sí que non estou moito de acordo en que crezca a reserva, porque sí que é unha lucha continua que temos, que nos están levando nombres de ancares a sitios onde non proceden. Entonces, a diversidade de flora e fauna que temos tanto o Concello de Cervantes como de Navia, igual non a teñen outros concellos, e que si é verdad, antes de ampliar a reserva, que hai que meditalo e sopesalo moi ben. Quero dicir, que o inciñeiral de Cruzul entre, pois bueno, ten a súa... Quero dicir, ten a súa lógica, a súa justificación. Pero, por exemplo, o que dicía Chema, o Alto de Restelo non ten moito que ver co que é o fin da reserva da biosfera, ou o Concello de Nogais, ou Pedra Fita,
ou cada concello ten as súas cousas, entón sí que é verdad que eu desde o punto de vista municipal non o vexo claro esas ampliacións, así o chou por facer, estou de acordo con Pablo de que teria que haber uns estudios sopesado moi ben, claro.